Unha conferencia ben feita lévame meses, o sea, lévame tempo preparala, e precisamente a clave está que non parezca preparada. O teatro, por exemplo, así, os actores, o bo é que parezca que non está ensayado. Que é espontáneo. Que é espontáneo, claro, pero o traballo está antes, non na hora que das a conferencia, sino nas horas que levas antes preparando todas as posibles obxeccións, preparando todo. E despois tamén como salga, porque depende do humor que te levantes, depende da espontaneidade que teñes ese día, etc. E salen as frases así que tanto gustan, pero claro, hai que contextualizalas, senón calquera que escuite vai pensar que son un bárbaro. Que non penso. É nada máis lonxe. Iso sí, ti entras na Universidade de Santiago, hai alguén que fale mal de Bastos na universidade? Non supoño que habrá, algunha verá, personas, alguén habrá, supoño. Non, supoño que sí, como todas as personas, non lle podes agradar a todo o mundo. Pero en xeral non teño gran problema con eso, nunca tuve problema con ese tipo de cousas. Sempre tuve uns decanos fantásticos, pero sobre todo os alumnos. Sempre que hai que elixir o profe de fin de ano e tal, aparece Bastos. Sempre non, porque hai xente máis capacitada que a mí. Pero algunha vez teño sido, sí. Bastos, canto custa a independencia? Non custa, a ver, eu son así, es que non sei, que parece como que é deliberado que ser independiente. O traballo é un traballo pues, bastante intelectual, entonces, digamos que estamos acostumbrados a debatir de ideas novas ou de ideas que poden parecer extravagantes. Normalmente non salen para fora esas ideas, quedan dentro do muro. Que pasa, algunha veces se me escapan e as solto por aí nos sitios, pero non é que sea independiente, é dicir, que son... Decir, eu non traballo na política, entendo que un militante dun partido que teña un cargo, pois ten que ter unha disciplina, porque é normal que a teña. No, pero neste mundo no que nos obrigan a estar posicionados nunha trincheira, sempre chama atención alguén que di o que realmente considera e que ademais é coherente coa súa vida persoal. Intento selo, coherente nunca é nadie 100%, pero intento selo na medida do posible. Intento defender o que honradamente creo. Porque, bueno, eu que son así, aparte, teño un problema. Unha vez intentei falar dunha cosa na que non creía, non? Así por... Fai moitos anos. E non me salía, me quedaba atascado. Pero que foi unha encarga ou algo? Non, foi que era un acto, non? Como un compromiso, eu tiña que defender determinada cousa. E non fui capaz. Fai moitos anos desto, máis de 20 anos. Dixe, non valgo. Entón, unha vez me acordo que me dixeron, profesor, non estou de acordo con vostede, pero se ven nos ollos que o cree. Claro. Entonces... Como decían os vellos, creo que Cicerón, se ti crees nunha cousa, a tes ben formada, todo te axuda. O xesto, o tono da voz, a entonación, todo te axuda a defendelo. E supoño que parte virá de aí, non? E a ti, dende pequeno, por Lavadores e por Vigo, cando che ven estas ganas de coñecemento da sociedade, do que significa a economía, pero tamén a vida política social dun país? A ver, sempre tuve curiosidade, xa de pequeno miraba na tele, estaba Adolfo Suárez e miraba para él, gustábame aquelas cousas que decían da política, e a economía tamén me gustaba, non? Entonces, pois metíme a estudiar desto. Porque ti na familia, na casa non tiñas a ninguén que se... Non teño nin coa universidade nin con este mundo. Pero eu non sei como salín así, gracias a Dios puiden estudiar, entonces acabei aquí. E o látigo da esquerdallada, que me din aí, esquerdallos, esa frase tamén. É curioso que haxa que poñer o acento nisto. Alguén dubida que o diga dunha forma sarcástica, cariñosa? Ninguén, non? Eu creo que unha cousa importante por agora é respetar a quen entendiante. Teñas ideas que teas, non podes facerlle bromas, pero non insultalo, e non pode vir a túa clase e sentirse mal, no sentido que sentir que están insultando, que están falando respeto, que por estilo. Pode dicir esas cosas de broma, non? E tamén me chaman a min, cuidado, eu dou, pero recibo, Recibe moito, sí, recibes. Claro que recibo, como recibo nas clases, como ten que ser. Se saco un tema polémico, é para eso. Además que eu aprendo eu así. Decir, das asociacións que me fan, das críticas que me fan, senón me remito a repetir sempre o mismo, pero teño que aprender do que me din. E que se atreve a retrucarlle un profesor na clase? Pois eu, calquera. Así debe ser. Con educación, obviamente, usando os argumentos, pero así debe ser, senón busco a bronca. Me gusta que haya eso, porque creo que tamén co ensino non é só os textos, ensinar a estudar as lecturas, esta cosa. Ten que haber certa implicación emocional, no senso de que este señor que nos está dicindo, que vai contrario a min, entón, como lle podo responsar eu mañán? Entón, que vaya a internet, que vaya a biblioteca, que lea cousas, saber como me pode reformar a mí. É así como se aprende. Ou, sobre todo, que a salida da clase queden a discutir do que estou a decir, porque é unha aplicación tamén emocional, decir, este señor está dicindo, pode estar a favor, pode estar en contra, pero vamos a ver que di, etc. Non? Eso é, porque senón, claro, a clase se queda nunhas horas que estás ali, e a salida dali non aprende. Se non hai unha involucración, se non se involucran intentando aprender na carreira que está, mal fago o meu traballo eu. Pero entenderás que isto é raro. É dicir, que a un profesor lle podas de, profesor, non estou de acordo con isto. Pois así debe ser.
Xa, claro, pero no teu caso, pero dillo ti outro profesor. Eu teño un concepto medieval de universidade. Non sei se a universidade era unha comunidade de estudiosos. Había un máis vello que os demais, pero era tan estudioso como os demais, e non era máis que os demais, non era máis listo que os demais, simplemente levaba máis tempo que os outros estudiando ese tema. Pero pode cometer un fallo como comete calquera, pode meter unha excepción como pode facer unha excepción como calquera. De feito, na universidade medieval se entendía que era así. Había unha disertación e despois había un debate sobre o tema. E o que se chamaba antes defensa, que o estudiante tiña unha tesis, ainda sigo sin linguaxe, unha defensa dun TFG, unha defensa dunha tese, tías unha teoría, defendías diante dun tribunal de señores máis maiores que ti, punto, era así, pero tienes que defender unha tese e entrar en discusión con eles. Canto tempo levas dando clase en Bastos? Levo 30 anos. 30 anos. Sí. E neste tempo, ves que a capacidade crítica do alumnado é a mesma, rebaixouse, hai moito de mito en todo isto, ti como ves? Non o sei, eu veo, a ver, os estudantes sempre tiñen mesma idade, eu me distancio cada vez máis deles. É dicir, antes tiña máis comunidade de idade, agora xa son moi novos, quer dicir, non? Eu veo algo máis de apatía que antes. Non sei se foi despois da pandemia ou unha cousa así, pero é un tópico, non? Ou igual tamén é culpa miña, que o fago peor. Que tamén, a non me gusta botarlle a culpa aos demais, de a ver que fago eu mal, porque se isto me falla, a culpa será miña, non lle botar a culpa ni aos institutos, que veñen mal preparados, nin aos rapaces que son así, a ver que fago eu mal, ou son eu que non me adapto aos tempos modernos, tamén ten que ser así. Intento ver eso. Pero os rapaces, home, por pura bioloxía, tenden a ser parecidos cos que éramos nós, non? Sí. E a sociedade tamén a ves... O que pasa ves... que a sociedade, como son menos, non seremos máis en número. Entonces, como son menos, están como máis aillados polas formas de comunicación que hai, digamos que non tiñes aquelas asociacións que ti... Antes éramos como máis, tíamos máis colectivo, digamos, non? Porque non tíamos estas diversións que hai agora todo é por internet, por redes e así, entonces a comunicación é distinta. Supoño que neste aspecto tamén influirá. Hai moita xente que che dixo... hai cousas que teño preestablecidas polo que sexa, non? Porque a miña ideoloxía obrígame a ser así, porque esta é a ideoloxía miña, e polo tanto teño que respetar a ideoloxía, pero despois ao escoitarte a ti, pois igual tampouco teño moi claro o que eu pensaba e me estás abrindo unha luz distinta. No, pero así debe ser e así debe ser para min tamén, Eu sempre digo, se unha cousa das que defendo non me convenzas, cambio, punto, ten que ser. Que pasa? Que eu entendo tamén que a veces ten costes. Unha persona non dice, non, somos independientes, pero unha persona non sempre independiente, dicir, é fruto dun, por exemplo, estás nun traballo, por exemplo, traballas nun sindicato, non dicir, mañana non vou defender a patronal, porque te implica tamén perder, ou traballas nun medio de comunicación máis ideoloxizado e cambias de ideas, porque ten un coste personal. Eu xo entendo, dicir, non é tan fácil cambiar de ideas para moitas persoas, pero en moitos outros aspectos tamén, non? Dicir, non é cambiar toda a vida, se levo toda a vida con unha determinada forma, pois agora me marcho para a India a realizarme, non? Unha cosa así, non? Claro. Pero hai xente que lle custa moi pouco cambiar de ideas, Bueno, que pasa que os cambios deben ser lentos. Tamén que por eso me gusta que os cambios sean profundos. Mais que lentos, igual teñen que ser tamén coherentes. Reposados tamén. Te podes cambiar de opinión e defender o que non podes é cambiar de opinión porque desta forma esteas máis quente. De todas formas, eu sí que defendo que hai unha independencia entre o que eres ti e o que pensas ti, porque son ámbitos distintos. Efectivamente, ti podes ser, por exemplo, repito, un sindicalista e perfectamente creer noutra cousa. Eso non podes evitalo. Son ámbitos distintos, non tens por que estar conformado, que non son marxista. Entonces, a base material para mí non determina a conciencia, en todo caso é a conciencia que determina a base material. Pero non creo que ti podes ser perfectamente un burgués e ser de esquerda, ou ser un proletario. Iso é coherente. A veces que te di, que alguén de esquerdas... Porque ser coherente implica uns costes, por exemplo, non? Pero, por exemplo, alguén de esquerdas pode ter unha mansión, que a veces se lle reprocha... Pode tela e a ten, pero as súas ideas non lles vas quitar. Quer dicir, pode haber unha contradición na vida, pero non no seu pensamento. Quer dicir, el ten esas ideas así. De feito, hai moitas persoas ricas que son de esquerdas, e ao revés, hai xente que de extracción humilde que é de dereitas. E perfectamente. Que a veces o reproche do outro lado chega, sobre todo por aí, non? É que non és coherente. Ti tes unha supercasa e és de esquerdas. Ou como pode ser de dereita sendo un obreiro? Claro, e por que non? E ao revés, porque son ideas, as ideas non sei, eso xa non me quero meter no que non sei, pero as ideas creo como que teñen vida autónoma. Eu tiño todas as papeletas para ter outras ideas. Non? O normal no meu gremio é ser o de dereita moderado, socialdemócrata, digamos que é o que prima no meu gremio. E non salen así, non sei, a veces digo, por que non sería unha persona máis normal? Pénsalo. A veces sí, ¿Sí? Porque non podo ser de outra forma. Pero que é ser normal, Bastos? Normal, pois, repito, adecuarte un pouco o sistema, non meterte en teorías raras, levar unha vida así, non estar, dar túas clases para casa, decir, non destacar por ter ideas raras. Que pasa que há algo dentro de mí como que me chama, non sei
se me explico, Vai a marcha tamén? Non que vai a marcha, Non? se din unha cosa que creo nela, entendo que debo defendela, ou estudiala, pero polo menos intentar justificala. Inda que moitas veces primeiro a intuición e despois a reflexión. Non sei explicarte. Iso moi humano tamén. Sí. Non, O sea, primeiro teño intuición e despois intento e veo se justifica ou non. Te digo que é un proceso complexo, digo, non, tampouco creo que unha persona ten que ser non, es que non pode ser totalmente. Ti es capaz de acougar no día desconectar completamente? A veces non. A veces non. Teño meus tics e así, como teño un sitio para estudiar na miña casa e me poño malí solo con a mellor fumo cigarro, unha cousa así, isto non se debe decir na antena, pero bueno, isto... Bueno, pero nada, moi Que pequeno. bueno, é como eu non fumo moito, nin o recomendo, pero é como un momento de reflexión, estou ali tranquilo cougando, sí, pero ao final da noite, sempre. Para desconectar? Sí. Porque senón, e os pensamentos xiran Porque alrededor sempre, da... Además, que eu teño moitas interaccións por traballo, sempre presente, así, está todo o día. Se dicen cousas novas, además, claro, polo mundo que ando tamén, mas a xente, pues, non damos novos debate destas cousas, ou fala destas cousas, entón está todo o día con estas cousas, pero a vez, claro, que se necesita algo de acougo, sí. A veces é difícil, non sei se pasa, eu noto máis agora, non? Colles un libro e rapidamente a cabeza se che vai e di, pero que estou lendo? Non sei nin o que estou lendo, non? Porque tes tantas historias na cabeza, é difícil evadirse de todo isto, non? Sí, no, además, claro, te estás todo o día dando voltas á cabeza, ou a veces con unha teoría, así estás dando de cabeza, a ver se sale ou non, e é verdade ou non mentira, claro, e cando me equivoco, o interiorizo moito tamén, de que burrada dixen e tal, cosas así dese estilo, non? Era mellor antes cando, volvendo á política, cando os bloques estaban máis definidos que agora, ou polo menos daba a sensación de que sabíamos o que era a esquerda era moi clara, ou a dereita moi clara, incluso había un bloque, refírome en Galicia, en España, un bloque de centro, e agora... A nivel internacional, onde empezan e acaban as cousas? É a posmodernidade, non? Entón, é un cambio de discurso, se perden os referentes, ou pues, antes se discutían, pues, eso sí que o cambiou, ves? Antes, cando éramos novos, ou cando empecé a dar clase, pues, os temas de debate pues, eran pues, o típico, o capitalismo, o socialismo, ou un nacionalismo galego, o españolismo, non? Eran debates típicos, pero en día esos debates, eu cando saco... A veces non interesan máis debates da posmodernidade, debates de xénero, debates de feminismo, e claro, esos cambian, pero claro, esos temas xa non son tan fáciles de catalogar, porque son máis moitos deles son transversais, non? Entón, son esos bloques que decías ti xa non existe. E iso é positivo? Porque podes coller igual o mellor de cada e montar un partido. Son as ideas que hai agora, xa. Algunhas me parecen máis endebles teóricamente que outras, pero son as que hai, tamén teño un ten que reciclar, saber o que lle interesa. Eu notei cando foi a independencia de Cataluña. Saquei o tema na clase, pensei que iba a haber un bo lío. Nada. Pero por apatía ou porque non interesaba o tema, se interesan máis os temas estos da posmodernidade. A favor ou en contra, pero son os temas. Entón, digo, aquí algo cambiou, tanto, teño que eu tamén empezar a ver que temas son estos, que se está debatindo ao respecto, e hai temas interesantes, pero outros me parece... Que interesa? Cando saca un tema que isto vai... Vou sacar este tema e seguro que vai xerar controversia. Antes eran esos temas. Sacaba cualquier tema de comunismo, capitalismo... E agora? Temas de identidade de xénero, ¿no? LGTBI, feminismos, nas variantes que hai, nas diferencias que hai entre eles, ¿no? Eso acostuma a ser bastante polémico, ¿no? Todo que son temática trans, todo que son temas que eu teño que estudiar aínda máis. Entonces, quero ver eu como se expresan eles, porque eu tampouco teño unha postura moi clara nesos temas. Entón, non a manifesto porque non a teño clara. En moitos casos porque son temas tan novidosos que estamos aprendendo deles. E moitos deles son máis complexos do que parece, máis complexos de como se venden, digamos, ao público, non? Teñen como moitas aristas. Entón son temas que eu creo que a día de hoxe, non o sei, iso cambia, eu creo que van de 5 en 5 anos cambian os intereses. Pero a día de hoxe son interesan estes temas. Tamén polo outro lado, cuidado, tamén polo outro lado empeza a ver, digamos, dos movimentos que veñen do antiglobalismo e estas cosas así, non? Que veñen máis da dereita e así. Empezan a falarse deles, empezan a tocarse na clase tamén. E un nacionalista liberal a quen pode votar? Non pode votar a cualquera. Sí? Por un lado pode votar a dereita clásica galega, por outro lado pode votar, digamos, o nacionalismo galego. Según como vea según o que prime en cada momento, porque eu non veo contradición, o sea, no nacionalismo tal como se vende non veo contradición en el, que decir, o nacionalismo defende ou reforza, por menos o liberalismo económico reforza bastante. Já teño escrito unha vez sobre eso, o libro ese que dices ti, pois vai desos temas, e ese é
a tesis que teño. Entón, pode entrar con este conto. Entón, podes votar como queres, tamén podes votar. O sea, podes votar a calquer partido, que non aquí, repito, unha cosa que non me gusta é defender así en público, o sea, en medios públicos a un partido ou a outro. Non se trata de iso, no, pero máis ben de dereita, si son de orden. E esan votar a un partido nas locais e outro partido nas autonómicas. Sí. E nas europeas, e no Senado, que podes facer panachás, que podes facer mesturar un co outro, sí. Vas vendo os candidatos. Non tens por que votar sempre o mesmo partido, a mesma cousa, sempre só porque sea do teu partido. Normalmente simpatizas máis cos teus, non? Pero se o candidato non te gusta, ou cualquier cousa que fai, ou cualquier programa que fai non te gusta, pois podes cambiar o voto, porque non vas poder cambiar o voto. Sobre todo o voto. Escribes en galego reintegracionista. Sí. Tampouco falo moito do tema, é unha cousa que teño eu. De feito, este libro está escrito en galego reintegracionista. E dá traballo facelo así. E estás en Agal, non? Que me dicías. Sí, son membro da Agal, sí. fai tempo. E por qué? Porque me convenceu máis esa postura. Eu non, repito, non fago apoloxía. Cando me presentaron estas cosas, cando me explicaron, vin as dúas posturas, e aí abriuse un mundo novo. Dixe, mira, 4 reglas, non? NH igual a N, LH igual a L, C cedillado Z, C máis ou menos. Bueno, pero a partir de aí hai un mundo tamén. Non tanto mundo, non. Por menos me permitiu acceder a un mundo literario, así que para mí era totalmente novo, non? Eu lembro que xa de pequeno, cando iba a Portugal cos meus pais, me gustaba, o sea, eu non sabía nada de luxismo ni nada así, obviamente, non? Pero eu era galego falante, e sigo sendo. Pero iba aos quioscos, había así do Mickey Mouse, do Pato Donald, así, de compra papá e tal, me compraba en portugués, a ver como eran, e vía que podía lelo perfectamente. O sea, que non me tiña gran complicación. Despois de maior xa me explicaron que eso era, bueno, era un debate que había ortográfico, e entón, mira, a mí isto convénceme máis que isto que outro, pero repito, non é unha apoloxía, nin me meto en temas de lingua, porque aí non me meto, porque non sei, pero me convenceu máis esa postura. Entón, desde entonces sigo con isto. Pero repito, a mí personalmente se me abriu un mundo novo, Que estás lendo agora? Que che interesa agora mesmo? Agora mesmo. Por onde estás? Hai algo que te interese? Estou estudiando temas de traballo. Bueno, parte que tengo unha asignatura de política laboral, de política sociolaboral, me interesa o tema de traballo porque me pediron tamén un libro sobre eso, do capitalismo fora o traballo duro, que fixera, estou estudiando traballo basicamente a desvalorización do traballo. Como o traballo pasou de ser unha cosa moi valorada, se leron os libros do século XVII, elogio del buen trabajo e tal, todos os libros eran a favor do traballo, incluso no mercantilismo. E no século XIX, que os libros que tiveron bastante recepción en España, de Samuel Smiles, non? Samuel Smiles e outros, que ahora xa non os conoce ninguén, que se llaman trabajo, que eran unha virtude as persoas teñen que ser traballadoras, cumplidoras, serias, e así. E como se vai lentamente desvalorizando o traballo, non? E iso que estou estudiando agora, como se perde, e agora o ocio pasa a ser o valor supremo, e o traballo pois parece que é unha maldición de Dios que hai que recortar e castigar e cosas por estilo. Iso eu me resisto. Por aí que lle gusta máis a xente ir ás discotecas que poñerse a traballar. No, o que digo eu que se unha persona está 16 horas nunha discoteca con unha rave party destas, vale, que ten seu dereito. Cuidado, polo que leín e así eso castiga o corpo muitísimo. Sí, polo que leín eu tamén, eu creo que sí, que non, sí. Pero nadie dice, vamos a recortar las horas de rave party ou non é unha cousa polo estilo que hai prohibir e tal, non? A veces moitos non, mira, Yolanda Díaz defendendo a recortar as horas de rave party non, pero as horas de traballo sí. Cando é unha actividade lúdica, vale, que non teño tampouco que a xente se divirte, pero parece que aí non hai límite, e se faz eso, já repito que moitas veces non son, en cambio estás facendo unha cousa produtiva, estás axudando, traballando, producindo cousas, facendo algo, aprendendo para ti mismo, facendo unha persona que en vez de estar así, pues vas a unha casa a unha hora ordenada, eres productivo, ahora parece que eso está mal, que vivir solo es estar fora da casa. Cuidado, estar fora da casa, pero no traballo tamén se pode vivir. Sí, pero no traballo non ves os teus fillos. Non ves os teus fillos, pero tamén vives, conoces... Eu vexo aí a Facal, que tamén é divertido, pero claro, bueno, igual é mellor ver os meus fillos medrar. Si non conocerías a Facal. Nin eu a ti, conocemos personas que moitas delas son amigos, cuántas parellas se fan nos traballos, cuántos amigos se fan nos traballos. E repito, non todo é morrer no traballo, ni todo é vivir fora del, que decir, non hai, e hai persoas que son felices facendo. E por que se denosta tanto o traballo, entón? Pois por eso digo o que intento explicar. E hai algunha explicación? É un cambio cultural. Dicías que primeiro a veces che ven unha tese, despois argumentas un impulso, despois argumentas agora. É un cambio cultural. Primeiro é derivado de, bueno, pues, tampouco é mío aquí explicar doutrina, non, pero
o marxismo, por exemplo, empeza a dicir que o traballo é unha cosa explotadora, que un que se enriquece a cosa de outros, xa non dá... Hai a plusvalía que alguén leva. Claro, que alguén leva e rouba, entón non vou a trabajar para enriquecer, non vou a traballar para enriquecer a outro e tanto, xa vas de mala gana, porque cuidado, a visión antigua... Sabendo que está outro aforrándose. Claro, porque a visión de antes era armónica. Dicir, se a mí me vai ben, se o patrón lle vai ben, a min tamén, porque se o patrón lle vai ben, é probable que conserve o posto de traballo. É máis fácil que obteña un aumento. É máis fácil que me ascendan. Se a empresa vai mal asunto. Bueno, iso bastos igual no mundo idílico. No outro mundo, no, que o patrón que lle interesa é que sacar o máximo rendemento e forrarse. Pero como teño máis opción? Ir da man ou separados. Claro, de separados, desde logo, se a empresa do meu patrón quiebra, a mí non me vai ir moi ben, penso eu. Non te vexo de líder sindicalista, non te vexo, Sí, pero no sindicalismo que había antes. Que a mí sempre defendo o sindicalismo. O sindicalismo de antes, por exemplo, se preocupaba de organizar cooperativas de vivenda, cooperativas de consumo, os famosos economatos, creaba as primeiras mutualidades igualatorios foron sindicais. No senso de que creaban as primeiros fondas de axuda para viudas, creaban seguros por se tiñes un accidente, o sea, crearon un montón de cousas novas, os primeiros sistemas de pensións, ainda se conservan Muface, Mujuce e toda esta cosa que tiñen funcionado son mutualidades, porque teñen digamos, a forma que tiña, moi cambiada, obviamente, a forma que tiñen ao principio, que eran mutuas dun consulto de traballadores que se asociaban para crear unha serie de servicios. Eses eran os sindicatos, sempre foron moi útiles. O que non comparto necesariamente a idea de sindicato de clase, que é unha derivación marxista. Non? No sentido que parece que hai como unha confrontación de uns contra os outros, claro, unha relación dialéctica, non armónica. Iso que non me gusta a min. Entón, primeiro con eso, que te están explotando, e además, xa se está moito explicar, eu creo que non hai explotación no traballo, penso esa teórico, non? Pero despois tamén, porque ao principio, o que se criticaba era o traballo salariado, o traballo para un patrón, pero o traballo en xeral defendíase, porque agora se critica o traballo en sí. Desde o Senro de Mars, Paul Lafargue, que xa falamos moitas veces que criticaba os galegos porque lle gustaba traballar, e o pon entre razas malditas do mundo por gustarlles traballar. Entón, este señor eu son galego, teño que defender isto. E despois, claro, todas as teorías desde Bertrand Russell, el lógico de la ociosidade, Veblen, la teoría da clase ociosa. Hai un consulto de literatura, o Bob Black e outros, ou Cathy Wicks, no último libro que sacou. Hai un montón de xente que está todo o día rosmando xa non contra o traballo salariado, sino contra o traballo. Bastos, tes que volver máis veces porque isto se vai acabar. Só quería dicir unha cousa, A Voz de Galicia pregunta quen debería ser o pregoeiro das festas do Apóstolo deste ano. Entón, hai varios nomes e hai algún que ten, pois, por exemplo, 713 votos, 339 votos, 81 votos, 21 votos. Chegas ao profesor Miguel Anxo Bastos e pon 27.532 votos. Ben, esos son os riscos da democracia electrónica. Eu cando falo na clase das novos experimentos que fan con democracia, digo, mira, acaban cosas así. Esas cousas... Pero non te ves como pregoeiro? No. Non? No, porque hai xente que merece moito máis que a min, moito máis involucrada. Pero amor de Dios, claro, ese tipo de cousas debe de decidir os que coñecen a cidade, o equipo de goberno da cidade, o pleno, porque é normal, conocen eles que quen está implicado. No, pero bueno, máis aló diso, é moi bonito ver que... É bonito, hombre, que fai gracia, pero claro, isto, pois digo que a democracia electrónica ten outros problemas, a democracia directa, estas cosas, a democracia fuerte, como din así os... Habería que pedir carne para votar, ou calquera pode votar. Sí, votaría calquera, que estos votos non son de Santiago, son de... Non me refiro a isto, digo en xeral, na democracia. Habería que... No, a democracia está ben así como está representativa, pero as decisións deste estilo... É que o meu voto vale igual que alguén que non ten estudos. No, bueno, primeiro que eso nunca foi así. De feito, xa está o sistema electoral está pensado para que non valgan os votos todos igual. Unhas provincias valen máis que outros e sempre foi así. Está pensado así. Pero eso chamarse de estética, o arte de como se manipulan as eleccións, non? Pero bueno, eso son unha parte da disciplina nosa que estudiamos. Quer dicir, que a democracia directa ten outro problema, como a xente de broma vota e salen as cousas, non? Este tipo de decisións a quen debe dar un homenaxear, dar un premio, un pregón, ou cosa polo estilo, debe decidir o equipo do goberno entre a xente que eles saben que aporta a cidade, saben que está implicada na cidade e saben que pode aportar. Eu agradezco como gracia, pero espero que o equipo do goberno teña o suizo de poñer a alguén mellor que a min, non? Bueno, e sei que o vai a ter, porque os teño por xente competente. Bota balas fora, pero bueno, no fondo o que quere dicir que un tipo
Bastos moi querido e consta ademais por o alumnado, polos compañeiros e ademais por esta casa. Nos somos completamente devotos de Bastos, das cousas que dis e sobre todo que nos fai pensar. Necesitamos xente como Bastos que fora de prexuizos nos saque determinadas frases e determinadas ideas que nos fagan pensar. Iso sempre é importante. Deberían ser acompañadas, se queres ver esas frases acompañadas polo resto do discurso, e despois discutilo, non, porque as frases quedan simpáticas, pero claro, para dar unha imaxe tamén de barbarie que a veces non ten. Por iso é moi recomendable O pequeno é posible, o libro que se presenta pola tarde en Follas Novas. Bastos, moitísimas grazas, de verdade. Gracias a vos, gracias a ti, como sempre.